O grupo BNI Terramar Barbanza celebra este ano o seu 7º aniversario. Por tal motivo, este vindeiro venres organiza un acto no restaurante Baiuca, en Ribeira, ao que asistirán diversas autoridades, entre os que se atopa o propio conselleiro de Industria. Temos un evento que vamos a facer no Baiuca ás 8 da tarde para celebrar o 7º aniversario do noso grupo. E, bueno, vai nos acompañar o conselleiro de Industria, varios alcaldes do Barbanza, asociacións de empresarios varias, e despois tamén ven o directivo de BNI a nivel España, máis Juanjo e Susana, que son a nivel Galicia. Na actualidade son xa 19 as empresas que forman parte de BNI Terramar Barbanza, que representan a distintos sectores. Reúnense todas as semanas co obxectivo de establecer contactos e crear así relacións para seguir xerando riqueza nesta comarca. Realmente o que facemos é unha xuntanza de empresas con que todas estamos traballando nun sector distinto e reunímonos todas as semanas e facemos un intercambio de traballo a través de referencias ou de contactos e simplemente co objetivo de ampliar a nosa carteira de clientes e seguir prosperando. A cifra de negocio xerada neste último ano polo grupo ascendeu a 1,6 millóns de euros, que se o estendemos aos 7 exercicios dende a súa constitución, en 2016, achégase aos preto dos 15. Este último ano facturamos 1.600.000 e pico euros. De abril do ano pasado e o que levamos en 7 anos levamos casi 15 millóns. Contando que 2 anos prácticamente non se traballou, estivemos en plena pandemia, encerrados, facíamos reunións por Zoom. Entre os seus obxectivos atópase o de seguir medrando, polo que abren as portas a novos membros nesta comarca. Todas as empresas que estén interesadas en ver realmente como pode funcionar eso, as cifras e todo eso, que se acerque ali, que nós, encantados.